Bueno, bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, grazas á organización da DMD por terme invitado a participar neste foro con un encargo que non é doado, porque falar de dereitos non é do que está nesa ampla e extensa produción normativa como xa se falou. O tema, a cuestión de falar de últimas é que moitas das cousas que vamos a falar xa se tocaron, pero convén continuar nelas, non abundar nelas. E digo que non é doado, pois basicamente por eso, porque non vale de moito, ou máis ben non vale de nada dispor de moita normativa se esos dereitos non se poden facer efectivos. E eu quero parafrasear a alguén máis mundano, a Germán Copini, diciendo que corren malos tiempos para a lírica, corren malos tempos para o traballo social. O levo dicindo desde hai moito tempo, pero vou intentar non manter esta atitude corrosiva que me caracteriza, porque despois de tantos anos traballando, francamente, vexo que as cousas non van a moito mellor, non? E tal e como comentou Celsa, somos profesionais da saúde, pero seguimos sin ser considerados profesionais sanitarios. E isto é unha complicación importante, porque o traballo social, se non se estima que é unha profesión sanitaria, non está en igualdade de condicións con relación ao resto dos membros dos equipos, en participación, en toma de decisións, en liderazgo, en nada. E creo que é unha reivindicación bella que cando en algún momento se modifique esta lei 44/2003 de calificación dos profesionais sanitarios, alguén terá que pensar que non traballamos só con papéis, como se ten dito en algunha ocasión, para non avanzar en esta idea, sino que traballamos con persoas que sufren e que as súas familias, e creo que a nosa presencia neste momento é indiscutible nos equipos, non? E iso é unha boa maneira de empezar. Por lo tanto, creo que tamén o sector sanitario, eu non traballo presentación porque son unha serie de reflexións das que vou a falar, e, bueno, vou intentar ir lendo algunhas para non perderme a golpe de sábado pola mañán, que todos estamos xa cansados de traballar, pero creo que tamén o sector sanitario é un dos máis importantes en canto ao desequilibrio que se produce entre un sistema proveedor de servicios e de dereitos e a situación de vulnerabilidade na que se atopan as persoas que teñen que ser receptoras desos dereitos. É dicir, estamos falando de situacións de enfermedade, de medo, de dificultade, de agobio, de ansiedade, e temos un sistema onde todo está magníficamente recollido en distintas normativas que xa se comentaron aquí, é dicir, extensas, importantes, pero que logo, a hora de efectivizalos, pois resulta que non son así. E isto nos pasa, pois basicamente, non solamente en estas cuestións de dereitos no ámbito sanitario, sino tamén no ámbito da vivenda, etc. Por lo tanto, os protocolos, que se supón que son os que teñen que recoller as boas prácticas clínicas, sí que é indiscutible e impensable que todavía se veñan desenvolvendo mal. A xente tamén ten dereito a unha boa práctica clínica, aínda que non este recollida nunha normativa 44/2018 de lei de... É dicir, a boa práctica clínica é que non hai por onde coller que non se desenvolva dunha maneira humana, destinada, basicamente, a axudar as persoas e as súas familias nunha situación final de vida do que eu vou a falar agora. Ben, falando de traballo social, que é do que vamos a falar aquí hoxe, nós somos unha profesión relativamente nova, só temos un século de vida, prácticamente. E foi alá por os principios dos anos 20, cando no ámbito da psiquiatría, isto xa o teño dito moitas veces, porque o que hoxe son os determinantes sociais da saúde, que ninguén cuestiona, a nosa cultura, a nosa situación social, socioeconómica, de convivencia familiar, de todos os ámbitos que sabemos que influen na nosa saúde, que hoxe están tan claros, daquela foi un médico en Estados Unidos que se deu conta de que non podía traballar no ámbito da psiquiatría se non se tiña en conta todas estas cuestións, e se empezaron a introducir traballadores sociais en este ámbito, porque era o único xeito de traballar dunha maneira holística, integral, e atendendo a todas as esferas da vida das persoas e das súas familias cando están enfermas, non? Ou un proceso, e moito máis nun proceso final de vida, non? Con toda esta complexidade. Pero as cuestións foron evoluindo, obviamente non estamos falando do século XX, de 1920, estamos falando da actualidade, e tamén foron evoluindo as cuestións, e mesmo a definición de saúde do ano 48 quedou totalmente esgotada, ese enfoque biopsicosocial xa non é tal, e agora temos unha definición nova do ano 21 que sí que é importante porque introduce cuestións serias e complexas a ter en conta, e din: a saúde é a habilidade das persoas e das comunidades para adaptarse e manexar os desafíos físicos, emocionais, sociais, espirituais e éticos que se presentan na vida.
Creo que este enfoque novo que se lle pretende dar desde a OMS nos debería facer reflexionar a todos. Non é lei, non é unha norma a seguir, pero é un novo enfoque e unha esfera de luces longas do que ten que ser a atención ás persoas a final da vida e as persoas que están nun sistema sanitario ou con problemas de saúde serios, porque este é la madre del cordero, en mi opinión. É dicir, se somos capaces de enfocar isto desde todas estas esferas, traballaremos moito mellor para realmente dar resposta ás súas necesidades e servir de apoio, que é o que temos que ser os profesionais da saúde. Traballemos con papeles, sin papeles, clasificados ou non clasificados. Ben. Entre o traballo social e a ética hai moitas cuestións en común, moitísimas, e moitas delas forman parte do ADN do traballo social. Principios que estudiamos na carreira, que teñen que sentar as bases do que é o noso desenvolvemento profesional, da categoría profesional, están recollidos na bioética. E hai tres que son especialmente importantes. A autodeterminación. Todos os traballadores sociais estudiamos e nos convencemos e nos concienciamos de que fagamos o que fagamos no sector que o fagamos, a autodeterminación é un principio básico a respetar, absolutamente. Por lo tanto, o dereito que teñen as persoas a decidir sobre a súa propia vida, o que supón contemplar os seus valores sociais, culturais e fundamentalmente vitais a hora de determinar como queren vivir o seu proceso final de vida, está fora de todo cuestionamento. O concepto de dignidade humana, que logo falaremos máis adiante, non? É dicir, todavía temos que pelear porque se lle dé ás persoas un trato digno no espacio da saúde. E o vemos, e teremos ocasións de poñer exemplos ao largo da miña desta pequena comunicación e seguramente logo no debate, non? A dignidade humana como un estado no que prima a percepción da propia saúde, da calidade de vida e da satisfacción percibida sobre o propio estado a nivel persoal e social. E unha terceira que tamén me parece importantísima, que é evitar os xuizos de valor. Si nos pasamos a vida enxuiciando por qué e cuestionando por qué unha persona está nun determinado estado e quere avanzar cara a outro, non estamos facendo un bo traballo, estamos utilizando os nosos propios valores persoais e sociais para proxectalos sobre como creemos que deben ser os demais, sin ter en conta a súa situación social, cultural, económica, personal, a súa vida, o seu proxecto vital e como se desenvolveu ao longo do tempo. E nos vemos todos os días tamén, e tamén nós, entre nós, facendo a veces esta reflexión, estamos todo o día xulgando si tiene derecho ou non tiene derecho, si debe ou non debe, si debe máis ou ten máis dereito Pepito que Menganito, porque Menganito tiene culpa porque fixo unha serie de cousas que levaron a un estado ou unha situación que non debería ter. É dicir, isto está pasando todos os días no noso día a día. Por lo tanto, estes tres valores fundamentais do traballo social comparten definición, principios, cos principios da bioética, e iso nós como traballadores sociais non o podemos nin queremos evitar. Non nos vamos a poñer unha capa, nós non vimos a salvar a ninguén. Tampouco vamos a ir de vítimas de que todo o que facemos cumpre ou ten múltiples atrancos que os ten. Pero o certo é que en algún momento só se pode traballar ben se dentro dun equipo se teñen claras estas cuestións. E se pelea porque se manteñan. Ás veces nas propias xuntanzas salen cousas deste tipo que un ten a obriga profesional, por decoro profesional, de rexeitar e poñer en riba da mesa para que se abandonen dunha maneira decidida, non? Ainda que sea incómodo. Ben, como dixen antes, normativa abondo, xa se comentou en mesas anteriores, a nivel estatal, a nivel autonómico, comunidade autónoma, documentos, temas relacionados con ética, o informe Belmont e temas de investigación, o convenio de Oviedo, é dicir, que temos unha produción extensa, pero que logo efectivizalo non é o mismo. Se nos centramos nos textos legais en situación final de vida, cantos dos dereitos que están recollidos en todos estes textos somos coñecedores da súa efectivización. Vou a relatar algúns. Dereito a información asistencial ou non, se así se desexa. Exemplos varios de incumprimento. Cantas veces temos visto nos pasillos dos hospitais unha médica ou un médico falando con a familia a gritos, contándolle cousas dos que se está enterando todos os que pasan por diante do ascensor. Estou falando de vivenzas propias, non me estou inventando nada. É dicir, información confidencial, usted lo que tiene que hacer es, usted tiene que, usted debe de, así, a montós, non? A información non é un acto único e un proceso de asunción, e como proceso ten tempos, momentos, espacios, lugares, e iso, pois non se cumpre, non digo que casi nunca, pero se incumpre moitas veces máis do desexable.
Dereito á confidencialidade, a garantir a súa intimidade, débese de manter a reserva sobre a información médica e social. Cotilleo que todo o mundo sabe dunha determinada familia, fíjate, la hija no viene a ver a su madre porque parece mentira que no pase por aquí. É dicir, hai información que non ten ninguna validez, que é fútil, que non vale para nada e que circula nos equipos, nos lugares, nos pasillos, na cafetería. Eu vou a tomar café todos os días cos meus compañeros médicos e moitas veces temos que decir, esto no es la reunión siguiente. É dicir, non teño que estar aquí na cafetería falando del caso tal, del caso cual. É dicir, bueno, creo que a veces temos que parar porque a confidencialidade é outra cousa. E non solamente falar en lugares inadecuados, sino falar das cousas idóneas, no momento idóneo e no lugar idóneo, non? Todo eso por non meternos a fozar en llanos para ver que vemos, que hai cousas que non é necesario nin ver nin saber. Expresión de desexos. Pódense expresar anticipadamente os seus desexos sobre os cuidados médicos a través de documentos de vontade anticipada ou de expresión da súa vontade aos clínicos, que isto é tamén importante. Non é somente ter feito un documento de instruccións previas, que antes, cando estábamos falando de todo isto, se vos dades conta, hai algo que sobrevuela en todo o que falamos, mense de eutanasia, mense de cuidados paliativos, que está moi directamente relacionado coa medicina defensiva. Nos teñen acostumbrados a que nos cubramos as espaldas, e que todo o que fagamos, nos pongamos a vacuna, como decía un profesor meu, todo o que fagas en traballo social ponte la vacuna. E se refería a que fora legalmente ben feito, que non se poidera coller nunha mala práctica xurídica, cando menos, non? É dicir, que teña respaldo. E aquí, se nos damos conta, cando falemos de eutanasia, que xa falamos ao longo de toda a mañán, todo o que está feito nun contexto político complexo, como foi aprobar esta lei con un rexeitamento importante pola configuración do propio Parlamento, se vos fixades, está montado con médicos, enfermería e xurídicos, moitos xurídicos. É dicir, que o tema xurídico non se nos escape de las manos. 2 días, 5 días, 4 días, el informe, 70 días ou 40 días, pero sí, la cosa legal que esté ben atada. Que tamén haberá que ter en conta isto, dada a situación na que estamos, pero basicamente ese non pode ser o principal objetivo das nosas intervencións, vale? E, agora o que iba a decir, que me despisto, o documento de instruccións previas ten moita validez e, lóxicamente, hai que facelo e canto antes mellor, pero que un clínico escriba cales son as vontades e os desexos que un enfermo e a súa familia ou unha persona, un paciente, comunica ao médico non responsable, non quere asinar cantidad de veces. E non ten que ser o seu médico, ten que ser un sanitario, pode ser un farmacéutico, un traballador social non, porque non somos profesionais sanitarios, pero sí pode firmar con el un farmacéutico, un enfermeiro, un médico de familia, un médico especialista. Pero moitas veces as persoas se achegan ao seu médico, sí, pero vaya usted a preguntar, pero yo non le firmo, porque non quero mojarme. E en este momento temos que ter claro que hai, lóxicamente, os sectores, pero o sistema non pode ser o sector. Si tú non queres, o sistema me ten que prover outra persona que me axude a efectivizar esos dereitos que non fago efectivos. E isto non cabe dúbida, ten que ser así. Que pasa? Que en esa situación de vulnerabilidade na que se atopan as persoas e as familias, moitas veces non saben por onde moverse. E moitas veces se chegan os despachos dos traballadores sociais. E si lle terminamos dicindo, vaya por aquí, ou vaya por allí, ou solicítelo aquí, ou exija el desenvolvemento deste dereito, que lle permitan facelo efectivo, vale? A veces se convirtes, pois, nun profesional incómodo, porque si, rematan no despacho este tipo de cousas, vale? Falando da presencia do traballo social en relación á eutanasia, solo hai 7 comunidades autónomas no Estado español que teñan unha traballadora ou traballador social nos comités de garantías. Galicia non o considerou nin traballador social nin psicólogo. É dicir, todo ese proceso que a propia norma di, aínda que non nos gusta, porque se vincula o dereito a eutanasia con que teñas, o que falei antes, que teñan informado de la lei de dependencia, que tengas que hayas valorado la posibilidad de tener recursos de apoyo. Isto non va desto. Isto non vai desto, isto vai de outra cousa, vale? Pero aínda así, xa que nos meteron no allo, que nos deixen estar para facelo ben. Ni siquiera estamos nese proceso de comité de garantías, aí médicos, enfermeras e juristas, vale, perfecto.
pero nin psicólogos ni traballadores sociais. Logo hai outras comunidades autónomas, Cantabria, por exemplo, que sí ten psicólogo pero non ten traballador social. Pero lo psicosocial va junto. Lo psicosocial prácticamente en estos contextos non ten límite. Aquí hai un límite difuso. Un límite difuso. E o psicosocial ten que ser un compendio da intervención social e psicolóxica. E non estamos nin no Comité de Garantías, nin estamos tampouco no procedimento. E nos temos visto acompañando familias que non saben por onde empezar, e temos feito cousas xuntas, Irene e eu, de ir a falar con unha familia que se sinte agobiada porque ese pai quere tramitar a lei de eutanasia, pero a súa familia chega ali e dice: hombre, como le vas a hacer esto a tu hija, joder, que tiene 15 años, que no la vas a ver de la universidad. De repente retira esa solicitude, vale? Ou un rapaz de 20 e poucos anos que solicita porque está tetrapléxico e o que supón para os seus pais que están nun proceso de divorcio asumir estas decisións complexas, e aí non ten que estar un psicólogo e un traballador social acompañando ese proceso. De verdad, francamente, hai algunhas comunidades que xa o teñen incorporado, e aquí non, e penso que deberá ser o seguinte paso, falando de traballo social e eutanasia, de psicosocial e eutanasia, porque é unha necesidade dos pacientes, vale? Bueno, remato xa. Finalmente, só lembrar que o traballo social, tal e como se recolle pola Federación Internacional de Traballadores Sociais, di: o traballo social é unha profesión basada na práctica e unha disciplina académica que promove o cambio e o desenvolvemento social, a cohesión social e o fortalecimento e a liberación das persoas, os principios da xustiza social, os dereitos humanos, a responsabilidade colectiva e o respeto á diversidade son fundamentais para o traballo social. As humanidades e os conhecimentos indígenas, porque tamén fixemos moito traballo por aí. O traballo social involucra as persoas e as estruturas para facer fronte aos desafíos da vida e aumentar o benestar da cidadanía. Neste sentido, os traballadores sociais nos formamos, militamos, e me encanta esta palabra de militancia, porque ten un componente emocional importante, de implicación emocional. Nos formamos, militamos, temos a obriga de desenvolver o noso labor de apoio aos pacientes e as súas familias. E vou a engadir algo máis, e sempre que nos deixe que non é fácil, non só facer, sino tamén facer que se faga. Ese espírito reivindicativo non o pode perder esta profesión. Moitas gracias.